Hai xogos de palabras que son moito máis que simples curiosidades. Son como fiestas que nos deixan ver a lóxica oculta da linguaxe. Hoxe imos usar a lingua como se fose un espello, para descubrir os segredos dos palíndromos e tamén un fenómeno que igual é aínda máis sorprendente, as palabras en bucle. Para moita xente, esta frase é un recordo da infancia. Ana voli Milovana, que ven sendo Ana quere a Milovan. A verdade é que parece moi senxela, casi cousa de nenos, pero agocha un pequeno truco de maxia perfecto. Esa pequena faísca de asombro, non si, cando de repente nos decatamos de que se lee exactamente igual cara adiante que cara atrás. Esa sensación de descubrir un pequeno segredo da lingua. Pois ben, toda esa maxia ten un nome. O que acabamos de ver é o que se coñece como o enigma do palíndromo. É sen dúbida unha das formas máis elegantes de simetría que podemos atopar nas palabras. A definición en realidade é moi senxela. Un palíndromo é calquera cousa, calquera secuencia que se lee igual nos dous sentidos. É como unha imaxe perfecta nun espello, pero lingüístico, onde o final é o reflexo exacto do comezo. E ollo, que exemplos hainos por todas partes e de todo tipo de complexidade. Temos palabras cortiñas como pótopo, radar ou reper, ou frases ben enxeñosas como sir imamiris, que significa o queixo tencheiro, ou perica rexe rachi rep, perica corta o rabo ao cangrexo. E claro, hainas máis longas e famosas como Ana nabra par banana, é dicir, Ana colle un par de plátanos, ou mesmo oracións completas, urri mullido lullido miru, que ven sendo en Roma a xente vai en paz. Claro, isto lévanos a unha pregunta clave. A ver, por que hai tan poucas palabras que son palíndromos, mentras que as frases palindrómicas son relativamente comuns? Pois a resposta está na propia arquitectura da lingua serbocroata. A súa morfoloxía, as terminacións cambiantes das palabras, fan que sexa moi difícil manter a simetría nunha sola palabra. Pero ao mesmo tempo, esa flexibilidade é o que abre a porta a crear frases enteiras con esta simetría de espello. E isto demostra o seu potencial artístico de unha maneira brillante. Este é o comezo dun poema escrito enteiramente con versos que son palíndromos, aku eu yemu meyu oka, que quere decir, se entro no linde do ollo. É simplemente unha proeza de enxeño lingüístico. Pero a simetría na lingua vai máis alá do espello. Hai outro quebracabezas verbal, un que é menos coñecido pero, de verdade, igual de fascinante. Falamos do segredo das palabras en bucle. Aquí podemos ver a diferenza, que é fundamental. Un palíndromo como rotor ten unha simetría de espello perfecta. Cada letra ten a súa parella no outro lado. En cambio, unha palabra cíclica como kayak o que ten é unha simetría estructural. O importante aquí é que comeza e remata coa mesma letra, creando unha especie de peche, un bucle. E a definición é, pois, sorprendentemente sinxela. Un lexema cíclico é calquera palabra onde a primeira letra é igual á última. Xa está, é unha regra moi básica, casi trivial, pero crea unha sensación moi potente de pese, como un ciclo que se completa dentro da propia palabra. E aquí onde a cousa se pon de verdade interesante. É isto unha simple casualidade? Unha curiosidade illada da lingua sen máis? Ou podería haber un sistema oculto? Unhas regras por debaixo que fan que aparezan este tipo de palabras? Para responder a iso, non queda outra que ver o que di a lingüística. Chegou o momento de darlle unha explicación científica a esta aparente maxia e descubrir que mecanismo se agocha detrás de todo isto. Imos analizar o que os lingüistas chaman o ciclo K. A lógica, van ver, é impecable. A ver, primeiro feito, hai moitísimas palabras que comezan coa letra K. Segundo feito, a lingua está creando constantemente palabras novas engadindo sufixos. E terceiro feito, e aquí está a clave de todo, o sufixo K é tremendamente productivo. Úsase para crear unha cantidade enorme de sustantivos e adxetivos. A conclusión é casi matemática. Que haxa tantas palabras que empezan e rematan con K non é casualidade, é un resultado que se pode predicir dentro do propio sistema da lingua. Si nos fixamos nos exemplos, vese clarísimo. No caso de kayak, o que temos é unha simetría léxica, sen máis. Pero en palabras como kundak, que ven sendo culata, ou krajak, que significa frágil, a causa é morfolóxica. O culpable, por así decilo, é ese sufixo tan común, o ak, que acaba xerando unha chea de palabras que rematan en K. E ollo, que este mecanismo non é algo exclusivo do K, non. A mesma lóxica sistemática aplícase a outras letras. Pensemos por un momento no ciclo A,
que é moi común nos sustantivos femininos. Un nome como Ana, o que vimos ao principio de todo, non só era un palíndromo perfecto, tamén é un exemplo deste ciclo, un nome que comence e remata con A, en parte grazas ás reglas morfolóxicas da lingua. Entón, que aprendemos de todos estes xogos de palabras? Imos á conclusión final para entender ben o panorama completo, para entender as regras ocultas da lingua. O primeiro que temos que entender, e o máis importante, é que estes fenómenos non son un erro, non son unha simple excentricidade do idioma, non son casualidades en sentido ningún. Son moito máis ca iso. Son, en realidade, a proba visible de que hai un sistema lóxico e oculto que está a funcionar constantemente baixo a superficie da nosa comunicación de cada día. O que fan estes xogos en realidade é revelar os fermosos e sorprendentemente predicibles patróns que dan forma á maneira na que falamos todos os días, aínda que non nos decatemos. Son como pistas da arquitectura invisible da linguaxe. E claro, todo isto déixanos cunha pregunta final no aire, case unha invitación a seguir mirando con curiosidade. Que outras simetrías, que outras regras secretas e elegantes agocha a nosa lingua á vista de todos, simplemente agardando a que alguén as descubra?